Galicia e Galiza entre historia e mito. Benvindos ao Quintal da Galicia. Hoxe imos falar dun tema que aínda levanta paixóns, a Galicia xueva e a Galiza moderna. Son o mesmo? Non mas a quen diga que sin. Que era a Galicia? A Galicia, Gallaecia, era unha provincia romana ampla, que abranguia toda a actual Galiza, o norte de Portugal, desde Braga até ao Douro, e partes das Asturias, León, a Mora e do Bierzo. Estaba dividida en tres grandes áreas: bracarense, con sede en Braga; lucense, con sede en Lugo; asturicense, con sede en Mastorga. Non era un reino galego, era un territorio romano habitado por povos diversos. Chegada dos suevos, non eran reis nem libertadores. No ano 409, suevos, vándalos e alanos invadiron a Hispania. Segundo Idacio de Chaves, repartiron as terras por sortes, Gallaecian Vandali et Suevi et Alani simul sortitisum. Ou seja, a Galicia foi repartida entre tres povos germánicos. E no inicio, os suevos só controlaban a parte oeste, arredor de Braga. Os montes nervasos. Os suevos case desaparecen. Por volta de 419, tentando avanzar cara a Lugo, os suevos foron derrotados polos vándalos nos montes nervasos. Sobreviviron grazas á intervención de tropas romanas, ou seja, aínda non eran un reino soberano. Estaban a punto de desaparecer. Cando nace o reino suevo? O reino só nace en 438, cando Hermérico é reconocido como rei dos suevos, Rexi Suevorum. Antes diso, non pasaban de chefes tribais. E a capital non era Lugo nem Ourense. Era Bracara Augusta, a actual Braga, actual territorio portugués. O auxe. Réchila e Requiario. Réchila expande o reino carabético e cartaginén. Requiario, seu fillo, convértese ao cristianismo niceno e enfrenta os visigodos. O mito moderno, os suevos como proto-galegos? Aquí vem a confusión de hoxe. Algúns nacionalistas galegos imaxinan os suevos como heróis galegos, libertadores contra Roma. Ignoran que eran invasores xermánicos, que cedo se romanizaron, cristianizaron e urbanizaron. Chega a ver que mexixa que nas imaxens históricas aparezan con mantos bárbaros e no tribal no cabelo, como no século I. Mas no século VI xa vestían roupas cristás e vivían como calquer outro provinciano romano. É un erro clásico de identitarismo, deste modo é subliminar o raciocinio que o elemento suevo converteuse no heroi, puro e libre. Xa o romano é o opresor e por tanto é asociado a España e Igrexa. Galicia non é o mesmo que Galiza. Galicia era toda a provincia, Galiza, norte de Portugal e partes da actual España. Galiza é só unha parte da Galicia antiga. Non há que confundir heranza cultural como identidade territorial completa. Reflexión final. Construir identidade é lexítimo. Mas criar fantasias non axuda a fortificar un pobo. O pasado suevo é importante, mas non exclusivo da Galiza. A Galicia foi xueva, mas tamén romana e galaico-romana. Iso tamén é parte da historia galega, portuguesa, asturiana e leonesa. Este foi máis un episodio do Quintal da Galicia. Se gostaches, partilla. Se non gostaches, estuda historia. Até próxima. Chora máis anselmista.